E gracias a Dios sacamos os nosos fillos adiante, con 6 fillos, sacámonos para adiante a conta da tilleira. Eso sí, traballábamos moito, porque era moi duro. Pero normal era a tella, o que máis se facía era a tella normal, a talla normal. Iban hasta por detrás desa montaña, iban por esa leña, pois para aquí, para cerca da aldea, Naquela aquí era que se vivía. Este noso país vivía disso. Meu carallo, vivía, e sempre tiñas un peso. Aló no centro do mundo emerxe unha chaira que se deixa andar e ver, como na Gándara. Os milenios gardan as mámoas e os séculos fixeron o camiño de Europa cara ao Finisterre. Pasan hoxe peregrinos de barba caída, mulleres, homes que asexan aquí se o planeta é certamente redondo. E os peregrinos non saben nin os coches, os trailers, os autocares, os mozos e mozas, que esta é terra de telleiras. Campo santo das mans e as vacas, xeada e vento, alustros que se afogan hirtos no río Furelos, que baixa da montaña do norte. A tradición da tella é desde os tempos de Mesopotamia, é o de sempre. O primeiro oficio do home posiblemente foi traballar no barro. Fundamentalmente porque o monte da Madanela, que é un monte, digamos, unha gándara extensa, é un terreno arcilloso, e onde hai varias, digamos, vetas de caolín. O barro, primeiro botábamos de terra, porque tiña moita forza. E ao ter moita forza, botábamos dous carros de barro e un de terra. Unha terra moi boa. E entón facían unha mescla moi boa, porque para que non fendera, para que non fixera grietas, para que non... Se encontrabas o barro bon, seguías naquel pozo, pero o mellor facía falta 2 personas, un para estalo cavando e outra ou 2 para sacalo. E tiñas que andar a caldeiros. Traíamos un carro con as canizas das vacas, 3 carros ou 4 carros, e pois amasábamos. Había que revolvelo primeiro con as lijoñas, con os lijós, a revolvelo con auga. Traías os chismes na cabeza dende onde se amasara. Había un sitio que lle chamaban o amasadoiro, que era onde se tiraba ali o barro cando viña do monte. E depois amasábase con vacas. As vacas era que nos pisaban, non? E daí levaba así pelouros grandes, lle chamaban un pelouro de barro. E traías así uns 50 ou 100 torrós deses grandes así. E cubríalo todo así. E conservaba así, toda a semana así, O día, mira que do sol que veñen, conservabas así. Meu pai era carpinteiro, deses carpinteiros que había naquela época, os que facían os utensilios da labranza, os carros arados, e entre eses a ferramenta que utilizaban os tilleiros. Para a tilleira pouco se facía falta, non se necesitaba máis nada que a grade, que era como un cuadro que había que rellenar de barro, e a forma. A peza fundamental do tilleiro é esta, é como o martelo do tilleiro, unha peza sinxela de madeira. En vez de facer a tella, como decimos ahora, facer a tella, antes non se dicía facer a tella, puñer a tella. Entón había, normalmente era un home e unha muller. E depois do banco éramos 2. E o que tendía, collía, e viña outro, ras, veña, e o carallo. 12 centos se poñían, 12, 13 o día. Esta grade, que é a forma, encheríase de barro, logo colocaríase a forma deste xeito, tiraríase pola grade, caería o barro sobre a tella, transporta a eira
pousa, retira e queda xa a secar uns días a tella, hasta que logo vai para o forno. Esa tella, pois, había que poñela a secar, pero tiña que estar a eira moi lisiña, moi preparadiña, como se fora de cimento. Tiña que estar como se fora de cimento. Se había algunha area, había que barrela con a xesta, barríamelo con a xesta para que asentara ben. Había que barrela como unha cociña, como unha casa. Había que barrela, e despois ajuábase. Porque senón, claro, non quedaba, date cuenta que isto non podía quedar ben. Dúas tellas, un pare, dúas tellas, 100 tellas, 100 era un mollo. E se non contaba 50, un mollo, temos 5 mollos ou 6, 500, 600, é así. Moi esclavo, un traballo moi... Tiña que ser na forza do verano, cando máis quentaba o sol era cando eles estaban facendo na tella, porque de inverno non había moi buenas. Eles empezaban a traballar no bon tempo, na primavera, hasta o outono. O día do Pilar, precisamente, era o último día dábase por rematada a actividade. E ao mellor, estábamos con unha pouca tella aí, esperando a ver se chovía ou non chovía, para metela, a ver se nos daba tempo, foron tasando un pouquiño, e se chovía, pois perdíase, esmagábase a auga, se non se daba levantado, esmagábase toda. Cando estaban de noite na cama, e se presentaba unha tormenta, a correr para a tilleira a recoller a tella e metela dentro das casetas, que chamaban unhas casetas onde as guardaban. O termo chamámoslle unhas casetas, cada de 3 metros de ancho, como de que água lá. E lavaban e chamaban 100 mollos, ou 150, había fornos deso. E aquel collían, e depois encañábalo no forno, entre personas, acarreaban a pa ali. Para carxala para aquí para o forno, menos de 9 personas ou 10, nada. Había 3 homes dentro colocándoa. E depois 7 ou 9 mulleres carxando para aí. E iban encañando, regos así, e despois unhas presas neste sentido. Porque había que colocala, como te diría, mira, colocaban así. 4 ou 5 tellas así, despois volvían outra vez e colocaban así, para que subira o fuego por aí arriba. E despois veña lume por baixo, e un facía lume se cadra unha hora, despois tiñas outro endebido que te relevaba, así. Aquí normalmente 9 horas levaba a cocela. 9 horas. Queimar 4 carros de leña. No Leboreiro pode haber nun campo, están localizados 4, logo hai outro que din que existe pero non se ve porque hai tantas silvas que nin se ve, pode haber 5 ou 6. Logo había outro campo de fornos á beira do río seco, pero tamén desapareceu. Había 3, ese, o do Peteiro, o do Roxo e ese, que ese era o principal, que despois este fixémoslo máis tarde. Pero como levaba tantos mollos, que levaba 150, 160 mollos, por eso, como queríamos fazer máis rápido os cartos, fixemos este pequeno. Eu eses fornos sei nos prepararem. Sabes, eses tubiños que había así, chamamos como un tubo, era para poñer a tella por riba, e fazer lume por baixo. E deixabas outro tanto hueco así, de arca a arco. E despois buscabas unhas pedriñas no monte, así uns tranqueiros, chamaban os tranqueirinhos deso, e poñíalos así, e deixabas outro tanto local así, para que o lume subise. Toda a leña que se queimaba aquí, sacábase para aquí, chamábamos un anjazo, quitabas toda para aquí para fora, vos ao mellor entendedes mellor por un anciño. Era un anjazo, facíase con 4 dentes grandes e un rabo largo, e quitabas todo isto para aquí, e despois mollabas ben mollado, e ao cocedor, que había un cocedor, o que sabía as normas de cocela. E poñíase en riba, e dixo, traedme cazume. E ala, botabanlle todo, pero unha capa gorda así, desto que quitaban mollado. A cinza que se salía, mollábase ben, e depois botabanlle encima da tella. E iso que se botaba aí, cocía ao alto da cima.
Non, o de baixo queimaba por baixo, cocía por baixo, pero o outro cocía esa cousa que se lle botaba. Iban a secadra un home, secadra non facía falta que viñan comprar a tilleira, pero bueno, se tiñes moita necesidade nunha partida que non tal, pois iba o marido de ollo por donde iba con unha tella sola á feira. Un representante das familias que fabricaban as tellas viñan os domingos e os días de feira e viñan ca tella debaixo do brazo e andaban tratando tantos mollos e despois cos carros tamén iban servir a tella aos sitios respectivos. Ibas vender a Monterroso, a Julada, a todas estes que todo cai por aquí. A Lalín íbamos moito, a Lalín nós íamos a Julada, a Lalín, o Alto da Fraga, todo por aí non íbamos todo. Traballoso era, e non chi era. Mira, os primeiros días que ibas traballar, derrubabas-te redondo. O que botabas 2 ou 3 días traballando. Nada. O máis pesado era cando ibas ao monte, os carros de leña, rozar un día de sol como este, todo o día leña, eso era pesado. E cando amasábamos o barro, cos pés, descalzos, adoecías coa friaxe que había, como eu estaba helada toda por riba do barro. E entón metia os pés, e despensando, estávamos desexando que mexaran as vacas, para poñer os pés naquela quentura. É unha risa, é verdade. Pero vivíamos moi ben, dentro do noso vivíamos ben, moito traballo. Pero o día que se cocía, arre. Cando cocíamos a tella facíamos festa, ibas a para a carne de becerro, o cocedor que te cocía a tella tratábase moi ben, como se foron... naqueles tempos era así. É comida da que se podía, da mellor para fartar só, que senón non traballaba ali. Arrea, mas nunha festa. Pero era moi alegre, isto era moi alegre, de verdade que era moi alegre. Estaban uns polo lado de baixo, outros polo lado de riba, e todos contando contos, e todos de risas, e todos o cantaban. Cando se cocía a tella, armaban cántigas, que bueno. Ai, a cantar, vou regalar, cantar. Había máis cantar que María Santísima. Ali era a vida que se pasaba divertida. Xente nova toda, eso é. Todo moi alegre. Pero ao mellor tamén media aula de viño tamén difuntábase na cocedura da tella, Era así. Por que foi a menos? Lóxicamente porque a industrialización, digamos, da fabricación da tella fixo, digamos, unha verdadeira revolución. Era máis barato fabricar unha tella con esa mecanización, ca cinta, digamos, ca amasadora mecánica, que facer unha tella ou un ladrillo pois, a nivel manual, non? Que esmoreceu ardor do ano 60 coa industrialización e a pouca rentabilidade, a emigración, foronse pechando os fornos e así quedou como unha memoria histórica. Sí, bueno, pois foise deixando desa maneira, home, desa maneira foi que foi, o que montamos nós en riba, moitos colleron, pois vamos, imos traballar ali con eles, imos traballar ali con eles, e foi nos vindo así, e foi todo robando. Os fillos marcharon para fora, meu irmão marchou, minha irmã marchou, eu quedei aquí, pero tamén xa, o meu marido despois marchou para a Francia tamén, e foi-se desfacendo a cousa. Retiramos todos, daquela acabouse todo, daquela. A longa tradición telleira é xa afinada. Cos obradoiros de tella no silencio e no abandono. Mais hai que lembrar que esta é terra de telleiras.